Bueno, imos pechando o acto, aquí falouse, sonou a palabra xenerosidade en varias ocasións, a palabra inclusión, para xenerosidade e inclusión a da 11, que como cada ano nos deixa que esta sexa a casa dos premios Boas Prácticas Cidadanas de Proxecto Máscaras. Así que, agora para pechar o acto, que pase o estrado Carlos Fernández Amigueiro, presidente do Consello Territorial da 11 en Galicia. Bueno, boas tardes e benvidos a vosa casa, a Delegación Territorial da 11 de Galicia. Vou ser moi breve porque todo o importante xa aconteceu na jornada de hoxe. Quería facer dous apuntes previos. Primeiro, cando Iago comentou o inicio da gala que apagaba as luces, tuve un momento de subidón porque aí pensei que todos íbamos estar en igualdade de condicións. Pero me temo que foi unha cousa moi fugaz, non me temo. E tamén quería engadir que confirmo, ratifico e firmo debaixo do que comentou Ángel cando dixo que os presidentes son os que menos traballan. Me declaro membro honorario dese clube, ademais. Bueno, pois, en primeiro lugar, pois un gusto, non? O recibir amigos nesta xornada tan bonita de hoxe, non? A Nicanor, o capo de Aspronaga, a Miguel, a Roberto, e dun xeito moi especial, por suposto, os impulsores, a forza motriz, non? Que fai posible todo isto, a Iago e a Isabel, que, bueno, dende que empezou toda esta aventura, estaremos de acordo que non perderon ningún átomo, no? de ilusión, de empuxe, de forza, e a contagia, no? que é o máis importante. Bueno, veredes, a 11, o seu grupo social, bueno, pois ten 86 anos de vida, cumplimos este ano. Somos o maior xerador de empleo do mundo para persoas con discapacidade, o maior xerador de formación para persoas con discapacidade do mundo. Pero o que nos fai vos realmente, o que nos fai verdadeiramente valiosos é aprender de maneira cotiá de xente como a que falou hoxe aquí, de xente como Ángel, da Fundación Enki, de Ricardo, de Rosalía. Eso o que lle dá valor engadido a 11. Esa capacidade que temos de aprender de tanta e tanta xente na que nos miramos, non? Aínda que non vexamos, pero que nos miramos e que son un espello para nós. Todos os días, os nosos vendedores, 850 aquí en Galicia, 20.500 casi en España, facilitan unha oportunidade cando a xente aquí no noso país se achega a eles e merca os nosos produtos, unha oportunidade de cambiarlle a vida, de transformar a vida de tantas e de tantas persoas. E tamén damos premios, damos moitos premios, ás veces un pouco de máis e nos quedamos tiritando, non? Ás veces de tanto premio. E todos esos premios teñen un componente evidente, non? E fundamental de sorte. Nos premios que hoxe se obtiveron e se recoñeceron aquí, a sorte non ten ningún tipo de protagonismo, ningún tipo de espacio, porque falamos de persoas que foron recoñecidas, que foron distinguidas hoxe aquí polo seu traballo, sobre todo, diría eu, pola súa forma de ir pola vida. Eso é o máis importante. Aquí se falou antes do anonimato, non? Bueno, igual hai xente máis recoñecida, máis que outra, pero cando as cousas se fan, esa solidaridade, ese de mirar polos demais, ese facer as cousas sin ter a obriga de facelas, eso sin dúbida que ten un valor engadido, non? Me parece unha iniciativa preciosa,
singular, genuína, esa que tedes de formar esa gran cadea, ¿no? De que os premiados, os recoñecidos nun ano, se sean os que despois manteñen esa cadea de solidaridade, de compromiso, recoñecendo a persoas que lles van a dar o relevo, ¿no? Me parece unha iniciativa formidable. Tamén me parece en Proxecto Máscaras unha iniciativa a imitar, a ensalzar esa base cultural, ¿no? Que sempre extende a todo o que fai, ¿no? A cultura nos achega, a cultura nos iguala a todos. A cultura, si é accesible, si se pode acceder a ela por parte de todos, facilita a moitas persoas a posibilidade de trasladar o seu talento. Esta sociedade necesita o talento de todos. Non pode desperdiciar absolutamente nada, tal e como están os tempos, donde todo é tan fugaz, donde só se mira o tangible, o aquí e agora. Ese talento, esa creatividade, ese inxenio, esas inquedanzas das persoas, permitídeme que, en especial, que fale das persoas con discapacidade, que moitas veces non teñen acceso a esa cultura. Como decía, non se pode desperdiciar nada desa creatividade, desas inquedanzas, dese corazón que lle poñen as persoas a todas esas iniciativas e que constitúen eso que como decía, que nos iguala a todos, ¿no? E a cultura tamén é a base sobre a que se establece unha vida sustentada en valores. Aquí se falou tamén dos valores, ¿no? Tan importantes, porque os valores son intemporais, non atenden a modas, non atenden a coyunturas, a circunstancias, a conveniencias. É algo que, se de verdad ten arraigo, se de verdad están baseados en conviccións, é moi difícil quebrantalos. E a sociedade realmente será máis forte, estará máis consolidada e poderá avanzar cando está sustentada en eses valores. Se falou aquí de deporte, ¿no? A práctica deportiva. Bueno, eu quería comentarvos algo no que estamos peleando destes días, ¿no? Porque é un tema de actualidade, dende a 11. Nos presidimos o Comité Paralímpico Español, sabes que se celebraron as Olimpiadas, ¿no? Hai moi poquinho. Estamos agora pelexando por unha causa que todos compartiredes en que é unha causa moi xusta, ¿no? A causa desta atleta que participou, ¿no? Helena participou na última proba das Paralimpiadas a maratón e que con perdón pola expresión coloquial, ¿no? Lle chorizaron, ¿no? A medalla de bronce que ganou en boa lid, ¿no? E que parece mentira, parece increíble que o movimento paralímpico, ¿no? Que, en fin, está baseado en actitudes ejemplares, ¿no? Das persoas, en xente verdadeiramente inspiradora, ¿no? Esa é a naturaleza destes xogos. Parece mentira como se lle poda, privar de algo tan merecido. Pois estamos ahora en esa loita e a vamos a gañar, sen lugar a dúbidas, ¿no? E fortalecidos por persoas, como comentaba antes, ¿no? As que se galardonaron hoxe, que traballan no día a día, sin pedir nada a cambio, simplemente porque é a súa forma de ir pola vida. Así que vos pido eso, que non cambiedes, que lle sigades dando valor a persoas como as que reconecemos hoxe aquí, a Iago, a Isabel, que non perdan ese entusiasmo, esa cercanía, esas ganas de facer cousas que tanto necesitamos todos, e sabedes que nos temos para todo o que necesitedes. Moitas gracias.